A Deputación de Lugo acometerá a mellora da estrada provincial que une Castelo con Trasbar no concello de Cervo. Esta é, sin dúbida, unha actuación que resulta moi importante porque, a maiores de ser demandada xa pola veciñanza, enlaza coa estrada provincial LUP 1502, que é a que comunica o concello de Burela e o Hospital da Mariña. As obras consistirán na reapertura de cunetas e o ensanche de varios tramos da calzada que acadarán nalgún punto os 5,75 metros. Posteriormente botarase unha base de grava para regularizar o firme e logo aglomerado en quente. A Xunta de Goberno aprobou a licitación destes traballos por preto de €500.000. Ademais, con estas melloras, nesta estrada damos un servizo máis seguro, máis cómodo tamén, para os veciños e veciñas de Trasbar e de Castelo, pero tamén de outras parroquias desta zona, xa que comunica os campos de fútbol da Granda, en Rúa, e o da Chá, en Vilastrofe, así como o miradoiro do Monte Castelo, que é un dos atractivos turísticos da comarca da Mariña. Polo tanto, unha obra que vai a servir para os veciños, pero tamén para as persoas que se acheguen a pasar as súas vacacións a esta contorna. As obras da LUP 1503 rematarán coa sinalización e pintado da vía.